alguén? Por aquí. Hola, que tal, boas? E outro por aquí. Bueno, se alguén necesita... Unha lenda é unha historia antiga, sí? Hasta aí estamos de acordo? Que fala dun feito real, sempre. Pero... Alguén por aí dixo, aí xa me dices por... Fala sempre do feito real, todas as lendas, pero ao longo dos anos e ao longo dos falares, de tanto contar e contar, pois cambiáronse tantas cousas que ás veces non se sabe xa que parte é verdad, que parte é mentira. Foi a que dixo antes. A mesma, peideiro. É así, vamos a ver. Así nacen as lendas, ás veces para ben e ás veces para mal. En pouco tempo, en vez de ser coñecido como Esteban Conde de Talaveros, serei coñecido como o peideiro de Valadares. Imaginade. E espero que non. Pero así comenzan as letras. Con grandes personaxes que para ben ou para mal forman parte da nosa historia. Tendes a libretiña ao lápis? Sí? Pois tendes 30 segundos para debuxar a cara dun pirata. Estáis preparados? Non ten que ser nariz bonito ni guapo, porque os piratas feos son. Así que, a cara dun pirata en 30 segundos e non hai compasión, Vamos alá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, vai. ¿Sí? ¿Tendrá? A ver, a cara de pirata. Muy bien. Fantástico, muy bien. Vale, os piratas, moi ben. A ver, moi ben, perfecto, ves? Moi ben. Vale, pois guardad os piratas que os imos a necesitar nun momento, de acordo? Esta de aquí chámase María, de apelido Pita, a muller do falecido. Ai, o meu maridinho, pero que pasou? Sintolle moito, señora, non puidemos facer nada por ele, verdad que non puidemos facer nada? Pero quen foi? Pois, quen foi? Ola, ainda por riba. Este de aquí, foi este. Bueno, en realidade non foches ti. Non. En realidade o responsable é este de aquí, non? O fin ti cumprías órdenes, nada máis. Eu teño a orden. Tes any problem con isto, señorita? Ainda por riba, chuito. Agora vas ver quen son eu. O perigo vai agora, O mellor pensaba que xa aquele bicho enorme, todos escaparon, pero houve unha nena que parada nun peirao buscou a oportunidade de botar a correr, pero non lle deu tempo de facelo. Aquele bicho fixou os seus ollos naquela rapaza, achegouse a ela, abriu as súas fauces, e sabedes que fixo? Non, outros non comeu. Así quedamos de lo dela. Non comeu. Pero fixo algo moito peor. Sabedes que fixo? Comezou a voar. Voou ben alto ata perderse entre as nubes que cubrían o ceo e desapareceu. Pasou unha semana e ninguén o abría a porta. Pasaron 2 semanas e ninguén saía. Pasou un mes. E un moi valente, e o mellor diría temerario, abriu a porta e probou a sacar o fociño fora. Sabedes que lle pasou? Queredes saberlo? Queredes saber os seus maiores como para saber isto? Sí? Digo? Non lle pasou nada. Non lle pasou nada. E como non lle pasou nada, outros tamén se atreveron a sacar o fociño fora. E ali non había dragóns, non pasaba nada, e saíron, e pouquinho a pouco pasaron os días, ali todo era normal, e a xente empezou a facer a súa vida. E daquele home, a xente que vivía naquela illa, Kins! Sabedes que pasou? A chegada àquela nova terra costou a vida do propio Iz. Iz morreu aquela noite. Pero, despois de tanto
tantos anos, aínda hoxe, a súa busca incansable, os seus soños, lévanos a pensar que soñar lévanos a descubrir. Queredes descubrir grandes cousas para o mundo? Soñad, é o consello de ir. Soñade e seredes exploradores para o mundo. Nada menos. Sí, hay un montón de sillas por ahí. Sí, está los dos más. Para este lado. Vale, sí. Tres cosas. ¿Dónde está mi madre? Igual por aquí o igual por el baño. Están todos por aquí, van a vir en un ratillo, ¿vale? Media hora, 45 minutos, van a volver. Mirad, vamos a ver unas fotos sobre esta señora, sobre Luisa Villalta. Exacto, gracias Carlos. Alguna historia, inventa algún debuxo, inventa algún conto. Ben, pois en vez de facer unha folla, o que podedes facer é crear un librillo como este para que o vosso conto quede escrito en un librillo. E ímolo facer a partir dun folio, este un pouco máis grande, Folio fresco. folio. Vale, que tiña que facer agora a xurade? E pola parte que está dobrada, verdade? Cortada por medio. E agora o dobro. A dobra por aquí, e uno as que. Uno as tasas, a dobrentar, como me decía Caia, e uno as puntas. E aquí teño este librillo para Nico. E xa só me falta un que queres axudar a facelo vos todo. Teño a folla, que lle fago agora? La naranja. Dobra, perfecto. E agora? Otra vez a la Otra vez a la Espera, muy rápido. Agora. Otra vez a Outra vez a metade. Entonces é fácil, non? Sempre a metade. Poderíades me decir. Dile. Ahora cogemos así, cortas así. Pensaba que era este. Ah, pensas que es capaz. Así. Fantástico. Pegamos agora nun dos cadrados. Ahora la tengo más pequeña, ¿vale? E co boli empezamos a facer líneas, a facer puntos ao redor, vale? Se alguén precisa axuda, por favor, simplemente me pide. Estos cuatro, ¿vale? Queres que eu corte para ti? Intento yo. La pequeña que me va a cortar. No quieres pegar, no quieres pegarlo. Queres que eu con este número? No. Vamos a marcar. Despois eu lo meto para baixo aquí, para que o punto vaya en lo que queres, vale? Si queres volver ao boli, deixo aquí. En vez de meter la mano, no metas tanto la tijera, sino... E cada vez nos dejamos pegar este violín, queres que eu o pegue? Sí, que todo bonito. Estupendo. Si rematamos un cadrado, temos outros dous Ahora para vamos a hacer outro. continuar, vale? Fantástico, Nico. Gustouche o roto? Sí, genial. Podes Mira, seguir como ahora, se queres, vale? ahora ¿qué quieres? Unha vez que os teñamos, vamos a facer o noso libro, vale? Ese. Pues a ver, trae tisol. Nos trae unha